Boas noites, benvidos a Faladoiro, debate de actualidade de Correo Televisión. Antes de avanzar os temas que imos analizar esta noite, enviámoslles un saúdo aos ointes de Radio Obradoiro. O corpo da soldado luguesa Idoia Rodríguez Buján, falecida onte en Afganistán, chegará mañá a España. No avión viaxan os dous militares, un deles veciño de Noia, que resultaron feridos nese atentado. O ataque reabre o debate sobre se paga pena manter as nosas tropas nunha zona onde se rexeita a presencia estranxeira. Falaremos hoxe deste asunto, pero tamén do barco de bandeira holandesa Oosterdijk, que permanece fondeado nunha zona de abrigo a 1,5 millas da illa Coelleira, na ría de Viveiro. Ali se procede a refriar a carga que leva o barco, 6.000 toneladas de fertilizante en proceso de descomposición. Todo isto mentres continúa polémica pola decisión da Unión Europea de non conceder axudas a Galicia polos incendios do pasado mes de agosto. Imos presentar xa os nosos convidados de hoxe. Eles son José Manuel Balseiro, deputado autonómico do PPDG, voceiro en materia de pesca. Boas noites. Boas noites. Pola miña dereita, José Manuel Laje, deputado autonómico do PSDG-PSOE, voceiro tamén en materia de pesca. Boas noites. Hola, boa noite. Vieito Lobeira, deputado autonómico do BNG, responsable de pesca marisqueo do grupo parlamentario. Benvido, boas noites. Boa noite. E Xavier Navaza, compañeiro do grupo Correo Gallego, analista político del Correo. Boas noites, Xavier. Hola. Benvidos todos a Faladoiro e comezamos. O ministro de Defensa reiterou hoxe a intención de España de continuar coa súa presencia militar en Afganistán. Segundo José Antonio Alonso, o país dos talibáns é un foco de radicalismo e fundamentalismo que hai que conter. Sen embargo, xa son 19 os soldados españois, 11 deles galegos, que deixaron as súas vidas na zona. A última, Idoia Rodríguez Buján, unha moza de Friol de 23 anos. Eu preguntolles aos nosos convidados se creen que esa misión en Afganistán debe seguir adiante e comezamos, se me permiten, polo señor Laje. Ben, eu creo que o goberno de España fijou con claridade a súa posición e o fixo con total responsabilidade, non? Dende o punto de vista de que estamos a falar dunha misión cívico-militar e, polo tanto, sendo respetables as opinións de outros grupos que consideran que sería o momento de sair de Afganistán, nos entendemos que a misión debe de continuar, a pesar, lóxicamente, de compartir pois a dor polo suceso que tivo consecuencias nefastas que a pérdida da vida dunha persona do noso país, non? Creo que hai que ir un pouco máis alá e, desde logo, eu considero que sí, que hai que manter a misión nos termos nos que ten acordado participar España. E España participa nesa misión despois de que o Congreso dos Diputados o teña refrendado. Eu creo que bueno, se abrirá un proceso seguramente de debate e de reflexión que non será malo, non? Pero en todo caso creo que debemos de trascender un pouco máis alá do feito puntual dun caso concreto, doloroso, que non é só o caso desta muller, sino tamén de outras dúas persoas que se viron feridas, ás cales aludías ti con anterioridade, non? Por lo tanto, bueno, inicialmente manifestar, cando menos, que esa misión si é preciso que continue, entre outras cousas, porque o poñemos orden e axudamos a poñer orden nun país bueno, con unha dificultad seria, tal como apuntou o ministro, ou senón, pues, bueno, que decir, estaríamos caendo, eu creo que nun grave error. Señor Lobeira. Sí, nós no Bloque Nacionalista Galego partimos dunha base. Cando un país, cando un pobo está en dificultades, o último que se pode facer é invadilo e ocupalo militarmente. O Bloque Nacionalista Galego desde sempre manifestou a súa posición contraria a unha intervención militar en Afganistán e noutros povos do mundo onde hai presenza neste momento militar do Estado español, porque precisamente consideramos que non é a mellor maneira de axudar a un pobo. En todo caso, son razóns de carácter estratégico, económico e comercial as que fundamentan a decisión primeira do exército dos Estados Unidos de proceder á invasión de Afganistán, que logo efectivamente pois segueu a que outros países fundamentalmente na súa órbita seguisen eses pasos. Temos que lembrar que Afganistán foi sempre unha peza codiciada. En 1980 se producía a invasión deste mesmo territorio por tropas da Unión Soviética, neste momento por tropas fundamentalmente norteamericanas e cun contingente militar español que nós, desde logo, non estamos porque continúa ali. Pensamos que o que aconteceu, lamentablemente, evidencia
a necesidade de que estas tropas españolas volten, tornen ao Estado español, e logo hai un elemento, ese remato que é curioso. Acontece en moitos exércitos. Co incidente, coa morte desta moza de Friol e outros 2 feridos, dos cales é un de Noia, se manifesta algo que ven sendo seralizado na maior parte dos exércitos dos chamados estados occidentais, e é que conforman maioritariamente eses exércitos os segmentos máis desfavorecidos da sociedade. Neste caso, por exemplo, hai unha presenza de galegos nas filas do exército español moi importante, de inmigrantes sudamericanos tamén, e efectivamente estas cousas conducen a estes feitos. Non, por tanto, nós creemos que este exército ten que volver, o Estado español debe cumplir outra misión no mundo máis vinculada aos dereitos dos povos e á autonomía dos estados. O señor Balseiro coincide co señor Lobeira ou co señor Laje? Ou con ningún? Ben, eu diría que con ningún. O previsible, non? Con Laje sí que coincide, claro. O que sí é certo que o goberno do Estado, pois, unha da política destructiva que tuvo antes de chegar ao goberno, pois foron as tropas sempre no exterior, non? Estou me referindo ao Partido Socialista. De todas formas, eu creo que o riesgo é evidente de que o hai, a mostra témola aí, como ben vostede dixo, dos cuales hai 19 falecidos, 11 galegos, e hai un riesgo de os talibáns, e vimos como foi este atentado, incluso por control remoto, unha mina que foi a que fixo saltar o coche polos aires, e desde logo eu creo que como mínimo hai que replantealo. É certo que cando as tropas foron para ali había menos riesgo que hai en este momento, con todo o riesgo que había. Eu creo que en este momento pois, hai que replantearse que existe un riesgo, que temos ali preto, quero recordar, preto de 700 personas enviadas ali, e que hai un riesgo importante que hai que replantearse ese tema. Xavier Navaza, como ve este tema? Bueno, hai unha cuestión de fondo moi importante que está a verse agora mesmo en Italia, cando Prodi dimite, fano dimitir, precisamente pola política de Italia en Afganistán e o seguidismo desa política a respecto dos Estados Unidos de Norteamérica en Oriente Medio. Hai que pensar de onde ven este conflicto, Afganistán, logo viñeron os outros, porque é un dos últimos enfrontamentos da Guerra Fría entre a Unión Soviética e Estados Unidos, que o movimento talibán xurde financiado, armado e arroupado por Estados Unidos de Norteamérica, como posteriormente en terras de Palestina financia na Universidade de Hebrón o movimento radical fundamentalista do Islam, Hamas, concretamente, a partir dali nace Hamas. Bueno, o reparto de tropas europeas, españolas, italianas e de outros países, claro, conta co respaldo da ONU baixo a dirección da OTAN, que a súa vez está baixo a dirección de Estados Unidos. Esta política, o que está facendo en realidade é o que se critica en Italia agora mesmo e deu lugar á división de Prodi, o seguidismo dos intereses militares e posteriormente a continuación económicos, comerciais, como decía Lobeira, de Estados Unidos na zona, en Oriente Medio. Por tanto, que fan as nosas tropas ali? Intentar arranxar a desfeita que Estados Unidos vai deixando polo mundo adiante. En este sentido, é un pouco o papelón que están representando as Forzas Armadas de moitos países, non só de España. Creo que o normal, o lóxico, seguindo xa coa imaxe que proxectou o goberno de José Luis Rodríguez Zapatero, sería a retirada. Bueno, polo de agora, eu entendo que non. É dicir, eso non está plantexado. O que non... Eu creo que... Non está plantexado, pero... Non está plantexado. Cai de Xavier, cachón. en todo caso, que decir, eu podo compartir... Ou se coherente ou non na eu podo política exterior. compartir algunha das reflexións que te incorporabas ao debate, en tanto en canto, que decir, fixeches, digamos, un resumen creo que bastante fidedigno da situación internacional que se vivía fin da Guerra Fría, pero hai lastres que se arrastran e situacións que non só responden a cuestións de orden militar, sino que son deudoras de posicións económicas. Que é certo que Estados Unidos ten unha política exterior que non é compartida polo goberno de España? Bueno, eu creo que a mellor proba foi no que ti apuntabas ao respecto de Irak, non? Pero non só de Irak, sino, é dicir, pois, nas relacións con toda Latinoamérica e co conxunto da Unión Europea. Dito isto, o goberno de España
cada vez que toma unha decisión en torno ás súas tropas e ás misións das que faláchedes cada un de vos, pon un condicionante encima da mesa, no que ata agora había bastante acordo, que era que a ONU fora o punto de encontro e que unha misión se levara adiante no marco da ONU. De feito, cando falamos de Irak, falamos sempre, precisamente, e hai unha gran diferencia, en que, no caso de Irak, Estados Unidos, con outros países, Aznar incluído e o goberno de España naquele momento, tomaron a decisión de invadir Irak por unhas supuestas armas de destrucción masiva que ahora, 4 anos despois, Aznar descubreu que non as había. Sí, pero o fixo sin o acordo da ONU. E eso eu creo que é unha variación sustancial, porque senón a ONU non vale para nada, entonces ou vale a ONU ou non vale, e a misión de Afganistán é baixo bandeira da ONU. Estás de acordo en que hai cantidad de resolucións da ONU e mesmo do Consello de Seguranza da ONU, por tanto, sin veto, que non se están incumplindo. Que se están incumprindo flagrantemente. E eu digo, Timor, o Sáhara, Palestina, etc., son casos... Só no caso palestino hai 30 tantas... Efectivamente, resolucións incumplidas por parte da ONU. O que sí hai neste mundo que vivimos, pois unha consideración dos Estados Unidos do mundo como negocio particular en función dos seus intereses económicos, e en función diso se producen as intervencións militares. Non é só o caso de Estados Unidos. Franza, tan moderna ela, ten intervido militarmente no caso de Sierra Leona ou do Chad, verdade? Enviando paracaidistas e intervindo militarmente contra a poboación civil. Bueno, o Estado español o que ten que facer, penso eu, é optar cal vai ser o seu papel no mundo. Si refén da política imperialista dos Estados Unidos, e iso significa, efectivamente, se Estados Unidos manda ir ao Congo, a Haití ou a Afganistán, pois vai o Estado español, que é o que está facendo, ou ben, se asume unha outra posición no mundo que, curiosamente, si teñen outros estados, de dicirlle os Estados Unidos que xa está ben de considerar o mundo como a súa finca particular e que é posible un mundo non unipolar, senón multipolar, onde se respeta a diversidade e o dereito á existencia dos povos, que, en definitiva, é do que estamos falando. Hai un sistema de relacións económicas, comerciais importantísimas, a escala planetaria, que é antiquísimo. Xa ven desde, se vos lembrades, cando o goberno francés e o goberno inglés na Guerra Civil Española, cando se encetou aquí a Guerra Civil Española, vamos, que non interviron por razóns económicas e de relacións cos países do eixo. Bueno, vamos a falar da actualidade. Estados Unidos pode impide, por exemplo, a construción de determinados tipos de armamentos a gran escala, como fragatas, helicópteros. Por qué? Porque a tecnoloxía utilizada é propiedade de empresas norteamericanas. É dicir, que influye a eses niveles. Pode impoñer sancións a países como España se non sigue a corda da política exterior norteamericana. É dicir, que estamos ante unha serie de nós de contido económico e comercial importantísimos que obrigan moitas veces aos gobernos a facer cousas que non quixeran facer. O caso do goberno Zapatero. Pero entonces que se fale con claridade. É dicir, que non andemos lanzando, proxectando imaxes bondadosas sobre a política exterior no mundo e tal, e logo, ao mesmo tempo, estar atados, maniatados, como estamos na área económica, non? É dicir, ese un nó de contradicións que ata o goberno Zapatero, como antes ataba, con máis gusto, para eles, o goberno de Aznar e anteriormente o Felipe González. Somos un país que depende tecnolóxicamente dos Estados Unidos, Norteamérica, en gran medida, e iso oblíganos, pues, seguramente a soportar situacións que non deberíamos soportar. O tema dá moitísimo máis de sí, pero nós temos que ir avanzando porque senón vai consumindo o tempo. Estábamos a falar da pobre rapaza, pero en realidade, detrás da morte destes rapaces hai toda unha realidade, unha cruda realidade económica, non? É dicir, que impón. É un inferno onde a diario morren tamén centos de persoas en Afganistán e en outros povos, claro. Pues nos imos cambiar de asunto. Xa está en marcha o plan de actuación para refriar a carga que transporta o buque de bandeira holandesa Oosterdijk. Se se consegue sufocar os gases procedentes do fertilizante, non se procederá ao transvasamento da mercadoría. Mentres Fomento e a Xunta defenden a xestión da crise, o PP critica o que define como a dobre moral do goberno bipartito de PSDG e BNG e fala de falta de transparencia informativa e de descoordenación entre as administracións central e autonómica. Hoxe dicía Núñez Feijóo que se Oosterdijk fora un petroleiro, Galicia tería xa unha gran marea negra. Como ven vostedes a xestión desta crise, en todo caso, este asunto? Comenzamos polo señor Balseiro.
Ben, pois eu que o seguín bastante de cerca, porque dá a circunstancia que onde está en este momento o barco pois son da Mariña Luguesa, pois vin unha total descoordinación, vin un total inquietude, ademais social, que provocou o levar este barco para ali sin dar demasiadas explicacións. E o barco, como todos sabemos, estaba en Fisterra, non se mete na ría de Corcubión, non sabemos por qué, non se mete no porto exterior de Ferrol, ao día de hoxe non se dixe por qué, non se mete incluso na ría de Ares, non se dice por qué, e lévase pa Costa de Lugo. Primeiro, donde non existe portos estatal, salvo o caso de Alcoa, e Alcoa ten unha concesión de ese porto, e donde menos calados teñen os portos de Galicia, concretamente os portos da Mariña de Lugo. A alarma social créase, lógicamente o barco paseábase unha descoordinación total e absoluta, paseábase desde a estaca de Bares aos Farellós e dos Farellós á estaca de Bares. Esta película xa a víramos, en certo modo, non? Un pouco. Paseábase seguido e a primeira reunión que se produce cos alcaldes por parte da administración autonómica e por parte da administración estatal tampouco non se produceu ninguna, prodúcese no día de onte. Quero dicir, a primeira vez que a administración conecta cos concellos afectados é no día de onte. Pero a descoordinación foi tan grande que resulta que antonta a noite, que cando se chaman os primeiros alcaldes, chámase o alcalde do Barqueiro, o alcalde de Mañón, que o Barqueiro pertenece a Mañón, o alcalde do Vicedo e o alcalde de Viveiro. O día seguinte polo mañá chamas ás 8:30 da mañá o alcalde de Cervo para que estuvera na reunión co señor conselleiro ás 10 da mañá, e en esa mesma reunión danse cuenta que falta o alcalde de Xove, que lógicamente queda no medio de Viveiro e de Cervo, e chámase dali. Por cual, con isto, xa vemos que hai unha descoordinación total e absoluta, e aquí sí que hai que decir onde están aqueles que dicían non fai tanto tempo que había que meter o barco en porto, que agora teñen responsabilidade e se poden non meter. Por que non se meteu? Aquí veuse a crear, con este barco, veuse a crear unha inquietud social que non era necesaria. Efectivamente o barco tiña que ir a porto, pero tiña que ir a porto no primeiro momento. Señor Laje. Ben, eu despois de escoitar o señor Balseiro, a verdade é que un día máis non deixa de sorprenderme co seu relato dos feitos, pero bueno, non dixo moito novo, dicir. Non deixa de sorprenderme, Non dixo nada que non fora así, non? entre outras cousas, porque o Partido Popular, o igual que lle pasa co 11M e co 14M, Non se me vaya a meter nese debate, entón xa... o igual que lle pasa co 11M e co 14M, pasa o mesmo co asunto do Prestige. Dicir, os fantasmas todas as noites acechan e entón está na búsqueda desesperada dun Prestige. A actitude que tuvo o Partido Popular tratando de facer similitudes, tratando de buscar unha analoxía co Prestige, pois bueno, non é tal. A mí me gustaría facer varias puntualizacións. Primeiro, a alternativa que se toma con respecto ao buque é a mellor sempre pensando na población. Non se pode falar de concellos afectados, señor Balseiro. Hai que falar dun buque que ten unha carga determinada, nitramón, abono, un fertilizante, que en sí mesmo unha sustancia inocua, que non é perigosa a sustancia. O que pode ser perigoso son os gases. Entón, se falamos con propiedade e falamos das cousas que nos tocan nestes días, temos que falar diso. E que sucede? O sábado o barco tomaba rumbo a Valencia. O domingo pideu de novo axuda, e cando pide axuda, os medios dos que dispón o Estado, entre eles os remolcadores, van na súa axuda. Por que se toma a decisión de levar o barco para a costa de Lugo? Porque iso é o que hai que explicarlle á población, non tratar de crear a confusión, a ver se isto era un petroleiro, como dixo xa Núñez Feijóo, Dios mío, que iba a pasar se era un petroleiro e unha marea negra. Ollo, os que non superon gestionar unha crisis foron outros. Agora mesmo, o que hai é respostas inmediatas
millorable sempre todo, respostas inmediatas, ante un problema, ollo, que é un tema menor, non nos engañemos, un tema menor. Vai rematando. Remato dicíndolle outras cousas que eu considero que son fundamentales. Primeiro, para protegerse dos ventos do sur, o que se pretende coa actuación que se tivo foi precisamente garantizar que a población non se vira afectada en ningún caso e que non houbera ningún risco nunca. De que risco de que esos gases puderan chegar á población? Non de outra cousa. Estamos falando de sustancias irritantes, de elementos tóxicos que podrían chegar a selo nun momento determinado. Ben, entonces, falar de concellos afectados, falar de por que non se meteron os barcos nun sitio ou noutro, falar de que se a administración estaba ou non estaba. Mira, a administración, a Xunta de Galicia, está cooperando co Estado en todo momento, poñendo a disposición todos os medios que ten, poñendo todos os operativos, e é máis, vostede o relatou, o Conselleiro da Presidencia, igual que a Conselleira de Pesca, se reuniron con alcaldes, con cofradías, para que? Precisamente para tranquilizalos, porque se creou unha alarma, bueno, eu creo que innecesaria, en tanto en canto estamos a falar de algo que, ao meu xuicio, non é nin de lonxe comparable con algo que ten que ver non con contaminación mariña, señor Balseiro. Xa yo poño por diante, a ver se non nos engañamos, Estamos a falar de outro tipo, de cousa. Non estamos a falar de contaminación mariña, nin de ter que activar non sei cantas miles de cousas que viñeron dicindo deste Partido Popular nestes días. O que lle quero dicir é que a Xunta de Galicia e o Goberno de España están traballando con toda normalidade para tratar de que un barco que ten unha carga determinada, nitramón, pois resolva o problema que tuvo con esa carga a bordo. Nada máis, nin menos. O resto é fume. Señor Lobeira. Vamos a ver. Bueno, eu creo que sería bon primeiro que nos puséramos de acordo en torno ao que estamos a falar e como definimos o que estamos a falar. A cuestión, efectivamente, ao noso suizo, e pensamos que é así, obxectivamente, estamos a falar dun incidente marítimo, non estamos a falar dunha catástrofe. Non estamos a falar de que exista risco na saúde da poboación civil como consecuencia dunha nube tóxica, non estamos a falar de risco de perda de vidas humanas no mar, non estamos a falar de maré negra, nin de danos similares en canto a súa magnitude, en canto a súa dimensión, como outras mares negras, e nomeadamente a do Prestige, que temos sufrido os galegos e galegas. Estamos a falar de outra cousa, estamos a falar dun incidente marítimo que efectivamente precisa dunha xestión, pensamos nos, bastante mellor do que se fixo, pero un incidente, deixémolo neses termos. E dito isto, bueno, eu pensaba que o Partido Popular estaría satisfeito da xestión do incidente, e vou dicer as dúas razóns que me levan a facer esta aseveración. En primeiro lugar, un proceso de toma de decisión en canto á xestión deste incidente centralizado en Madrid, cun gabinete de crise baixo a coordinación do delegado do Goberno español en Galiza, máis baixo a dirección da directora de Sasemar, e a partir de aí exercendo unhas competencias que están residenciadas neste momento no Goberno central. E en segundo lugar, exercendo esas competencias, ademais, por técnicos e non tan técnicos que no seu día defendeu o Partido Popular. E máis, que foron postos polo goberno de José María Aznar no seu día. Por poñer un exemplo, por que o barco que efectúa a chamada non de socorro, sino en chamada solicitando asistencia a remolcador ás 0 horas 50 minutos do 17 de febreiro, na madrugada, e logo, pois hai un informe que justifica que o barco pode continuar rumo para Valencia, inda que ten que dar volta, como todos coñecemos. Ben, ese informe, evidentemente, era errado. Foi efectuado polo responsable da Dirección Xeral da Marina Mercante para a fachada atlántica, o mismo señor, pois que tivo, como sabemos, un protagonismo importante durante a xestión da catástrofe do Prestige a hora de tomar decisións concretas do goberno do Partido Popular. O mismo responsable no Centro Nacional de Coordinación de Salvamento de Madrid. O mesmo responsable como director de operacións no mar de Sasemar, e así sucesivamente. O problema que padecemos no país é, por unha parte, que as competencias están residenciadas en Madrid e a tramitación burocrática é terriblemente lenta, e por riba non se respeita a singularidade do noso litoral, a súa especificidade, e por outra parte que efectivamente quen están tomando as decisións son en esencia as mesmas persoas que as tomaron coa catástrofe do Prestige, o cal para nós é escandaloso, e desde logo hai moitas cousas entre aí despois que cumpriría resolver para que feitos como este pois non se reproduzan. Ben,
Permítame antes de posicionamento de Navaza e logo xa responde o señor Balseiro. Porque, máis que nada, procurarei saírme da libertad política interpartidaria, incluso a escala local, que se está a dar no país. Hai dous elementos que creo que son importantes nesta cuestión, e un deles parece ser que estánnos a dar, non sei quen, a ocasión de reflexionar e de realizar un ensayo xeral sobre a seguridade do noso litoral. Seguramente, cando se faga o balance deste incidente, desta pequena crise, que non creo que teña maior trascendencia, no balance haberá que seguramente falar e reflexionar sobre moitas cousas que hai, que non hai, que cumpliría ter. Outra cuestión. Isto pon de manifesto, unha vez máis, a existencia dunha imponente autoestrada oceánica que pasa diante das nosas costas, que está ocupada dunha maneira abrallante, maioritariamente abrallante, pola migración, pola circulación de mercancías que proceden dos países productores poderosos económicamente do norte de Europa e van con destino a África, Asia e outros países e outros continentes, como Latinoamérica tamén. É dicir, que estamos a falar da circulación de mercancías que proceden de países da Unión Europea, que pasan por outro país que pertence á Unión Europea, que é o noso, e que, sin embargo, esta mesma Unión Europea non responde con garantías abondo para satisfacer de alguna maneira ese enorme índice de peligrosidade que soportan as nosas costas. Esa é outra cuestión, é dicir, mesmo houve anos que se chegou a falar da posibilidade de establecer algún tipo de peaxe ou elementos que a Unión Europea debería dar a España como indemnización, pero digo España cando debería ser Galicia, porque é o litoral galego e o litoral portugués quen máis sufren de toda esta historia. Ben, creo que son dous elementos que xa por si sós daban para establecer o debate político de toda a temporada, non? Vamos facer unha pequenísima pausa para a publicidade e volvemos de seguido en Faradoiro. Estamos de volta en Faradoiro, hoxe con José Manuel Balseiro, José Manuel Laje, Bieito Lobeira e Xavier Navaza, falando nestes momentos do barco de bandeira holandesa Ostedeig, que, como saben, leva a bordo unha carga de 6.000 toneladas de fertilizantes afectados por un proceso de descomposición. Estaba pendente a resposta do señor Balseiro, cando queira. Ben, a mí me gustaría que o señor Laje me explicara se non hai alarma, se esa alarma non é necesaria, que na creou. Quero dicir, e por outra parte, gustaríame o que dice o señor Bieito, porque, bueno, eu creo que a sociedade xa está cansada de que as culpas aquí señan do Partido Popular. Nós vamos a asumir as que temos, non vamos a asumir nunca as que queiran vostede ou o seu grupo que asumemos. Vamos a asumir as que tuvemos, que xa se asumimos no seu momento, as que tuvemos no seu momento pasamos por unhas urnas e xa as pagamos e agora terán que asumilas vostedes que son quen teñen responsabilidade. Non se olvide vostede de que vostede forma parte dunha organización política que sustenta a acción do goberno de Galicia, polo cual vostede indirectamente forma parte dun goberno ou os seus compañeros aos que vostede apoia. Polo cual só faltaría. Mire, se falamos de competencias, eu non sei se está mellor xestionado, e teño que dicir que eu son dos que reclamo as competencias para Galicia, pero eu non sei se está mellor xestionado en Galicia, se está mellor xestionado en Madrid ou está mellor xestionado en Galicia que vostedes. Entón, por que reclamas competencias? Porque se falamos de competencias, home, porque esperamos que algún día vamos a cambiar de goberno. O sea, en función do PP as competencias. Déxeme falar a min se é posible vostede, porque eu vostede non interrompí, porque se falamos de competencias, as competencias dos incendios témolas todas en Galicia, as competencias das riadas témolas todas na Comunidade Autónoma de Galicia. Xa vimos como se xestionaron. Pero aquí o que hai é unha descoordinación total e absoluta, porque mira, a ministra de Medio Ambiente dicía que había riesgo. A ministra de Medio Ambiente dixo que había riesgo. A directora da Sociedade Estatal de Salvamento dicía que non había alternativa. E o señor Touriño dicía que todo estaba controlado. E o barco paseaba desde os Farellós a Estaca de Bares, e da Estaca de Bares aos Farellós. Agora non, agora prácticamente puñaron en terra, porque o barco está a menos dunha milla de terra. A menos dunha milla de terra. Está a menos de unha milla de terra, concretamente, que se ve perfectamente, e non en Celeiro. Repito a vostede que onde está o barco é
Eu estive na praia de San Román. Na isla de Colleira, e a praia de San Román pertenece ao Concello de Vicente. Efectivamente. Pertenece ao Concello de Viveiro. Entonces, se non había alarma, pa que a crean? Eu creo que... Si a alarma crease, porque vostedes pasean un barco que primeiro lle dicen que se marche para Valencia, depois o traen para terra e pasan, e vostedes ademais non deben conocer o que teñen feito dentro da propia Consellería de Pesca, porque aquí algo que deixou feito Pepe Pon, zonas de refugio na costa de Galicia. Mire, os niveles, o nivel da ría de Viveiro ten un nivel 1, a ría e o porto de Ferrol ten un nivel 3 que é o máximo, a ría de Ares e de Betanzos ten un nivel 2, a ría e o porto da Coruña ten un nivel 2 e a Ensenada de Corcubión ten un nivel 2. Quer dicir, pasáronos vostedes por diante de todos os que tiñan máis nivel e foron levar a onde tiña menos nivel. E fálame vostede do risco da poboación e por outra parte a zona apropiada, señor Balseiro. Eu non teño culpa que vostede descoñeza cousas elementales. Perdone que deso probablemente conozco bastante porque no, vostede pode coñecer a Mariña. O que descoñece en absoluto é porque o barco levou o rumbo que levou. Dígame en base a que criterio se levou para ali. Única e exclusivamente os ventos. Se cambiaran os ventos, iban volver a levar vostedes o barco para Finisterre? Nesta época do ano, señor Balseiro. Se cambiaran os ventos, iban a levar... Nesta época do ano, señor Balseiro, os ventos cambian en unha hora. Debería de saber que a costa de Lugo é a zona máis apropiada para o que se acaba de facer. Eu entendo que vostede non queira recoñecelo. O que trato de transmitirlle os cidadáns, as mulleres e os homes que nos están vendo é que non estamos diante dun problema grave, que non temos unha marea negra, que non hai unha dificultade como vostedes tratan de alarmar, señor Balseiro. Ao PP lle gustaría, seguramente. E teño que dicir lle gustaría porque chega un momento no que un chega a creer que lle gustaría. Porque parece que votan en falda. Eso non dixo o Partido Popular nunca. Esta cuestión, se alguna vez se dixo expresamente, foi por parte de alguén, un diputado andaluz, que despois dimitiu. O foi obligado a facer. No, era madrileño, pero bueno, en todo caso é o de menos. No, do sur non, era do reino. Se alguna vez se dixo algo parecido foi nesa ocasión. Eu, se me permite, remato, Xavier. Sí, remate, Xavier. Porque estaba falando, pero vexo que necesitaba Balseiro auxilio e saíches aí a socorrelo. Pero en todo caso, eu que si quero decir é unha cousa, o digo con todo cariño, pero en todo caso. Ver, diga a cousa. En todo caso. Para avanzar. Señor Laje, remate vostede. Veña. É un pouco complicado, non? Señor Laje non ten moito que decir, non ten justificación. Señor Balseiro, por favor, que remate o señor Laje. Bueno, primeiro, o goberno, tanto de España como de Galicia, están facendo todo o que teñen que facer para garantizar que o barco do que estamos a falar, os TDH, do que nos trae aquí a debate, poida non causar ningún tipo de dificultad, é dicir, ten unha carga da cal xa falamos, eso podía originar algún tipo de dificultade no que se refire á contaminación atmosférica. Neste momento, ese proceso está controlado a través do Ministerio de Fomento, entre outros. Hai un dispositivo do Goberno do Estado en colaboración co Goberno de Galicia, cos departamentos oportunos. Outra cousa é que vostedes queiran meter a Consellería de Pesca, a contaminación mariña. Claro, é que eso non ten nada que ver, señor Balseiro. Non se pode confundir o nitramón co fuel, non se pode falar da contaminación atmosférica e querer confundilo coa contaminación mariña. Polo tanto, do que estamos a falar é que o incidente que nos trae a debate é un incidente que está controlado, que está o Consello de Medio Ambiente, a Consello de Medio Ambiente, a Consello de Política Territorial, a Consello de Pesca colaboran co gabinete de crisis en todo aquilo que lle demandou. Entre outras cousas, a Consellería de Medio Ambiente ten unha serie... parte do gabinete de crisis. Eso é mentira, o que está dicindo vostede é mentira. Non forma parte do gabinete de crisis todos os técnicos que necesitan da Consellería de Pesca, de Política Territorial e de Medio Ambiente. O Goberno galego aprobou recentemente, hai uns meses, o denominado Plan de Contingencias por Contaminación Mariña Accidental. Ben, ese plan de contingencias recolle a creación automática en caso de emerxencia marítima
marítima ou de incidente, non necesariamente de catástrofe, do chamado CECOP, Centro de Coordinación Operativa, que se integrou no Gabinete de Crise, onde sí hai presenza da Consellería de Pesca e Asuntos Marítimos, neste caso, a través do responsável do Servizo de Gardacostas de Galiza, que sí forma parte dese gabinete de crise. Non, quero dicir, as cousas hai que falalas con rigor. Eu hai moitas cousas do que foi a xestión deste incidente que non comparto. Pero unha cousa é iso e outra cousa, señor Balseiro, é faltar a verdade. Do mesmo xeito que a través de Medio Ambiente o goberno galego fixo dentro do seu marco competencial o pouco que se pode facer, que é polo menos instalar esas medicións de contaminación atmosférica, polo menos para tranquilizar a sociedade, no sentido de que todos os níveis de contaminación, de non contaminación, pois son perfeitos. Dito isto, hai un debate de fondo que é importante ter en conta e que dicía antes, ou adiantaba o señor Navaza, non? E o seguinte, é curioso, Galiza é o primeiro ponto de todo o planeta Terra máis agredido históricamente por episodios de contaminación mariña, en concreto mares negras. Curiosamente, Galiza non é a zona do Estado español que soporta máis densidade de tránsito marítimo. É o Estreito de Gibraltar. O duplo do que soportamos nós. E aínda así, nos temos maior densidade de sinistralidade, de mares negras, etc. etc. Algo acontece. E desde logo nos pensamos que o actual esquema, o actual modelo de salvamento marítimo no Estado español non mira para a singularidade do noso país. Por exemplo, non é normal que Galiza non teña un buque anticontaminación. É que non é normal. Non se lle pasa pola cabeza a ninguén. Hai estados europeos que teñen 5 ou 6 buques. En Galiza non temos ni un a día de hoxe. Non é normal que só teñamos un buque remolcador como Doninda, que efectivamente está neste momento no lugar dos feitos, pero un único remolcador con potencia de tiro suficiente para enfrentar unha situación destas características. E así sucesivamente. Por iso nos dicimos que estruturalmente, e fora do que é xestión de feitos puntuais como este, no que eu penso, insisto, que é manifestamente mellorável, existe un debate de fondo que Galiza neste momento está nunha situación de inseguranza marítima e cumpre adoptar as medidas para evitar este tipo de situacións. Algúnas delas, poder político para decidir nós desde Galiza como resolver os nosos propios problemas no mar. E a partir de aí falamos. José Manuel Balseiro. Eu coincido que está, pero é certo que quen a puxo probablemente nunha inseguranza moito máis elevada foi o actual goberno da Xunta de Galicia. Pero seguíronse, bueno, se é posible, eso se é posible, se é posible quería falar eu, vai máis alada, pero que antes Galiza estaba segura e desde un ano e medio é insegura. Os que temos en este momento son os que deixou o anterior goberno da Xunta de Galicia. O Sebastián do Campo, Irmáns García Nadal, os helicópteros dotados de última xeración, vostedes o único que fixeron foi parar o Plan Xeral de Prevención de Accidentes Marítimos de Galicia. Que plan era ese? Pois mire, aquí o traigo. Casualmente traigo aquí porque vostedes xa sabía que moi iba. Trouxo por casualidade, non porque houbera o debate. Calificación de posibles lugares de refugio, protocolo de actuación ante emergencias no mar. Isto non é casualidade. Home, pois non o usaron, e logo porque non o usaron daquela. Sí, o plan de contingencias que xa estaba feito. Xa estaba feito para contaminación terra-mar, non mar-terra. Para unha cañería, sí, para un barco non. Non terra-mar, lógicamente, porque mar-terra as competencias tenas o goberno central, pero refleita mar-terra tamén aquí. E todo esta pila de documentación que está aquí e se pode consultar, e vostedes o único que fixeron cando chegaron ao goberno foi paralizalo, porque vostedes non están legitimados en ningún momento para falar deso. E que non se dixo verdad, porque aquí se dice que a conselleira está no gabinete de crisis, a Consellería de Pesca, a Consellería de Pesca, perdone, a Consellería de Pesca, a Consellería de Medio Ambiente, a Consellería de Política Territorial e a Consellería de Sanidade non está. Fai unha pregunta, o plan de contingencias ao que vostedes se refireu está activado? Quero que se me diga isto. Como vai estar activado o plan de contingencias? Como vai estar activado o plan de contingencias? Señor Balseiro, para a contaminación mariña. Póñanse de acordo. Plan de contingencias para a contaminación mariña. O nacional, o chamado plan nacional non, o territorial sí. É unha desas grandes ocasións que ten Galicia para reflexionar, para facer balance con isto, digo as forzas políticas, non? É unha ocasión, se se van liar a manta á cabeza e seguimos na mesma, posiblemente dentro de non sei cando, canto máis tarde sexa mellor, vamos a estar falando do mismo, non, outra vez. O risco existe. A mí me gustaría decir unha cousa. Creo que antes Xavier Navaza apuntaba dúas cuestións concretas, non? Facía fincapé Vito Lobeira. Hai debates que nunca se acaban dando. Quer dizer, a autopista marítima que temos en frente ás nosas costas
cada certo tempo fai que teñamos debates que ao final acaban esmorecendo. É dicir, porque ao final... Por razóns estadísticas ten que sair outra barbaridade en calquera momento, é dicir, non sei cando. Pero non estatísticas... Non é un debate galego nin español, é un debate europeo. Non, é un debate galego, claro. Un debate galego, pero é un debate que ten que darse no seu da Unión Europea. Que padecemos os galegos. Padecemos nós directamente, pero que sin duda é un debate dun alcance superior. Por eso debería haber algún tipo de compensación importantísima, porque o dano causado é gravísimo, que permitira económicamente afrontar eses desafíos, que son os portos de refuxio, ou lugares de refuxio, por un lado, salvamento marítimo en condicións, pero moi en condicións, e aí tiñan que aportar diñeiro a Comisión Europea, o Goberno Central español e a Xunta de Galicia na súa pequena medida, etc. Tiña que ser algo absolutamente ambicioso, pero moi realista, porque esa é a realidade. Pero si eso existe. E non se está planteando que va. Vamos a ver, existe Galicia. O que pasa é que estos señores non puñeron en práctica. No, que va. Identificación e análisis de zonas para refugio de buques en caso de emerxencia existe. Está paralizado. A ver, todos sabemos que non nos entendemos. Renato Alseiro logo lo veirá. De buques en caso de emerxencia existe, paralizado polo actual goberno. O plan de contingencias das rías galegas existe, paralizado polo actual goberno. Isto é o que hai. Isto está aquí. Estos señores o paralizaron. Estos señores que antes eran os que tanto lle preocupaba, porque son expertos. E o goberno da Xunta de Galicia é experto en facer todo aquel... todo o contrario do que antes predicou. E o goberno de Madrid, pois tampouco nesto anduvo fino, porque se realmente se tomaran as decisións como se tiñan que tomar, o barco non chegaría á costa de Lugo e o barco non estaría hoxe ao lado da Isla Colleira. Estaría o tema solucionado e o barco non estaría 4 días por aí andando de un lado para outro. Mira, Señor Lobeira. Eu non quería entrar nunha dinámica de cal é a cor política do goberno de turno e en función diso fíxose ben ou fíxose mal. Non, porque para nós o problema é máis estrutural. En este caso, nin sequera é unha cuestión localista. Quero dicir, o problema non é se se deberá meter en Corcubión ou en Ferrol e non na Mariña. Non é esa a cuestión, deduzo eu das palabras do portavoz do Partido Popular. Non é tampouco cuestión do que se deixou de facer nunha época concreta dun goberno. Por certo, o anterior goberno do Partido Popular, o conselleiro de pesca daquela, López Veiga, que o saiba é o único de toda Europa que padeceu durante o seu mandato dúas marés negras de considerables proporcións. Eu non quero ir a iso. Eu o que quero é manifestar un problema serio que se ven arrastrando históricamente. Padeceu no seu país, non foi lo que padeceu no seu país. Sí, pero vamos a ver. Sí, o marejeo, sí. Sí, pero despois do ano 92 criarase incluso tamén unha comisión de investigación, unha adopción de medidas correctoras en función da elección do mareseo, nada. Despois do Prestige, e pola presión social, pensamos nós que se xerou tamén en Galiza por ese motivo, si se adoptaron algunhas medidas, por certo, tímidas, pero que desde logo hai que fortalar. Eu quero vos dicir unha cuestión, e isto pasou en todos os gobernos do Estado que pasaron polo goberno do Estado español. Por exemplo, neste momento, nunha comarca como a da Mariña, hai sombras radioeléctricas e é imposible, en moitas ocasións, utilizar directamente a canle 16 VHF, que a frecuencia de emerxencia marítima, incluso co propio servizo de salvamento. Habería que instalar, por exemplo, unha torre, unha subestación de radiocomunicacións marítimas. Cuestións elementais como estas. Na comarca da Mariña hai unha única embarcación de salvamento que é a Salvamar. Amarrada a porto. Non falamos de inspección pesqueira. Estamos a falar da Salvamar que hoxe, por exemplo, estaba perto do barco este. Ben, bueno, é unha embarcación de salvamento. Nada máis. Cumpriría, verdade que houbera compromiso real por parte do Goberno do Estado, que é quen neste momento ten as competencias. Pero mentras iso non se faga aquí o que nos toca a nós, desde logo reclamalo, pero que así non podemos continuar, porque efectivamente chegará un momento en que nos vai tocar de novo. Pero insisto, se nos toca a nos non é únicamente porque se fai unha ecuación entre número de buques e accidente, porque hai, por Cabo de Gata, no Estado español pasan máis buques que por aquí. Polo Estreito de Gibraltar ou polas Illas Canarias, soportase máis tránsito marítimo que en Galiza. Sí, bueno, pero ao final chupámoslo nós. Son as augas do Atlántico, as corrientes, etc. En fin, hai o caso é que se están dando aquí, non se están dando nos países que van. Pero por que? En Canarias teñen cobertura satelitaria para detectar inclusive lavados de tanques ou sentinazos. En Galiza non temos nada diso. E desde Madrid teñen que entender que xa que nós padecimos históricamente esta situación máis que ninguén,
pois en lógica contrapartida, ten que haber unha actuación tanto de cesión de competencias como, efectivamente, de diñeiro en riba da mesa para resolver os nosos problemas. Home, no que se refire ás competencias, sabe ben o voceiro do BNG que compartíamos unha proposta para reformar o noso Estatuto de Autonomía. Sí, no, en este momento hai unha proposta do goberno galego tamén nesa dirección de transferir as competencias. E claro, é certo que non vamos a volver a falar do Estatuto. Non, hoxe non toca o Estatuto, xa lles aviso. Sin embargo, moitas veces, cando se fala do Estatuto e se dice que plomazo de estar falando do Estatuto, que eso non lle importa a ninguén, isto sí lle importa aos ciudadanos. Este goberno non está legitimado para importa aos ciudadanos, porque as que ten non as administra ben. Si me permite o señor Balseiro, si lle querría decir os incendios, que nos que impulsamos un Estatuto... Agora falamos diso, vamos a rematar con este tema. Nos que impulsamos unha reforma do Estatuto de Autonomía a impulsamos precisamente para este tipo de cuestións. É dicir, para que teñamos competencias e para que podamos abordar mellor determinadas situacións, ollo, que son complexas, que eu non as inserto solo desde unha perspectiva galega. Creo que é unha cuestión superior, de orden europeo. Agora ben, o fundamental con respecto a este buque e o que temos que decir que é que ante un incidente o que se operaron foron mecanismos de resposta para tratar de garantizar a seguridade e minimizar calquera posible contaminación que chegara á población. E esa foi a actuación do Goberno de Galicia, tratar de evitar calquera risco para a población. Por iso se actuou do xeito que se actuou e se actuou sempre en coordinación entre a Administración Central e a Autonómica. Ni máis ni menos, creo que hai unha clara diferencia entre aqueles que estaban de caza e outros que estiveron desde o primeiro momento ante un incidente menor, pero un incidente no mar ao cal se lle está dando resposta. O da caza tiña que sair, estaba claro. Igual está pasando algo moi parecido ou semellante ao que sucedeu xa naquela outra, hai uns anos. Cando López Veiga collía aqueles cabreazos que me constan, porque todo se decidía en Madrid e pasaban por enriba de calquer paisano para todo, non? Dá a impresión de que se sigue actuando desa maneira. Mire, tanto a descoordinación que ayer na reunión que tuvo o señor conselleiro de presidencia cos alcaldes, baraxábase entre unha posibilidad, mire hasta onde chega a descoordinación, baraxábase a posibilidad de ter o barco a 5 ou 6 millas da costa, o cual ahora mesmo está a unha milla desde ayer pola tarde, traspasar pa unha gabarra, ese foi, dixo o conselleiro de presidencia, para unha gabarra, en este caso o nitrato, e vertelo no mar abrindo a 8 ou 9 millas. Era unha proposta das que se baraxaba ayer ás 12 da mañán. E di sobre eso que pensas, Balseiro? Pois que non. Ti que pensas deso? Ti sabes o que supón ese fertilizante? E como lle afectaría ao mar? Hombre, claro que sí. E que lle faría? Eu non son químico. Non, pero que lle faría? En principio, indirectamente, nada máis que indirectamente, tería unhas repercusións económicas moi grandes. Bueno, se dices eso, está claro que o PP, con responsables como a ti, ten que estar moitos anos na oposición. Moitos anos na oposición. Pero moitos máis tuveron vostedes. Incidente económico. Sería botar o nitrato ao mar. Pero que se me deixa... Pero, por favor, como se poden decir semejante barbaridade? Pero se me deixa falar... Remate que temos un terceiro tema vamos a falar dun fertilizante que estaba en descomposición. Si sabe vostede máis que o propio sector, ou se sabe vostede máis que incluso... O sector que? Incluso o que lle dixeron á súa conselleira. Quer dicir, os barcos que pescan ali, que ali están pescando prácticamente os barcos todos da baixura, os cerqueiros, os arrastreiros de litoral, pois iso vai ter unha... Si, pescan esa zona. Si pescan a unha milla de Illa Coelleira... Non, a unha milla non, falamos de 8 millas, o plantexamento que se facía por parte do... Eran 5 ou 6, 5 ou 6 para trasvasar e 8 millas para tirar. Non manipulemos... outra cousa que efectivamente con eses residuos vai haber que facer algo. Pero non está contemplado. Eso está claro. Exactamente. O trasvase non se descarta, pero non está contemplado, o señor conselleiro de presidencia ayer ás 12 da mañán. O que dixo o presidente da Xunta, que non respetaron todos os galegos. O señor presidente da Xunta dixo que estaba todo controlado. Tamén xa dicía que estaban controlados os lumes no mes de agosto. E imos falar precisamente de lumes, porque outro asunto que está a xerar moita polémica estes días é a decisión da Comisión Europea de rexeitar a concesión de axudas do Fondo de Solidariedade a Galicia polos incendios de agosto.
O presidente Touriño lamenta a decisión, pero recoñece que Galicia estaba lonxe de cumprir as pautas establecidas para acceder a ese fondo. Pola súa banda, o PP atribúe a negativa de Bruxelas a imprudencia de PSOE e BNG por ter levantado a sospeita de que nestes lumes existiu unha trama organizada. Temos moi pouquiño tempo, pídolles brevidade, como ven vostedes esta decisión de Bruxelas. Vou empezar nesta ocasión por o señor Lobeira, por favor, brevidade. Brevidade. Non é a primeira vez que a Unión Europea adopta decisións contrarias aos intereses de Galiza. En segundo lugar, nós non compartimos esa decisión da Unión Europea. En terceiro lugar, o lóxico, e esperemos que así sexa en breve, é que o goberno galego alegue a esta situación e reclame o que nos corresponde. Eu, francamente, penso que esa decisión comunitaria, xunta a outras, incluindo Navantia, non sei 40.000 cousas, non é de recibo. E que, efectivamente, merecemos esas axudas comunitarias que, efectivamente, non eran demasiado amplias, pero que tivemos un problema e obriga da Unión Europea pois, en fin, enviarnos as axudas correspondentes. Señor Balseiro. Ben, a Xunta de Galicia hai que reconocer que mintiu á Comisión Europea para ocultar a súa neglixencia en este caso. En ningún momento quiso mezclar as riadas cos incendios, cando todo o mundo sabe que as riadas proceden dos incendios. Ademais, procederon naquelas zonas donde primeiro se queimou o monte. Quíxose levar por separado, as consecuencias témolas aquí. Pideuse unha comisión de investigación, quíxose facer unha comisión máis que de investigación, se fixo unha comisión de ocultación para que estes dous partidos saliran ben parados da neglixencia, da incompetencia, que non é outra cousa, non se pode chamar, deste goberno na xestión das riadas e na xestión dos incendios. O día de hoxe ainda non cobrou ninguén. Quero dicir, o problema xa non é que a Xunta de Galicia non perciba axudas, pero ao día de hoxe as mariscadoras non cobraron e os afectados non cobraron. E iso é como está a situación. Sí, señor Lobeira, vostede xa sei que é moi partidario de dicir, vostede xa dixo a primeira no Parlamento de Galicia que un goberno autonómico articula unha serie de axudas, en este caso, e os 2/3 dos afectados e afectadas xa cobraron. Iso é, non, xa cobraron. Non cobraron. Cobraron as percepcións 2/3 dos afectados polos incendios. Eso non é certo. Bueno, este señor está acostumado a mentir, é unha cuestión patolóxica propia do partido que representa neste momento. Pero iso é así, publicado no Diario Oficial de Galicia. O señor Laje, imolo escoitar aí. Ben, eu, en primeiro lugar, decir que a decisión da Unión Europea, pois, os socialistas non nos satisface, sin duda. Por lo tanto, creo que o que temos é que impulsar os cambios necesarios, en primeiro lugar, no regulamento, que fai que a día de hoxe non se cumplan os requisitos. É dicir, nos estamos a favor de que poidamos recibir esas axudas, pero ahora mesmo non se estaban cumplindo os requisitos. Por lo tanto, cambios ao regulamento e, por lo tanto, a acción política dirixida a cambiar o regulamento e os mecanismos da Unión Europea para facilitar eso. Segunda cuestión, o PP non está legitimado. O PP gobernou Galicia do ano 90 ata o ano 2005. Se gastaron cos cartos de todos os galegos 604 millóns de euros, é dicir, máis de 100.000 millóns de pesetas dedicados á loita contra incendios. Durante 16 anos nunca pediron á Unión Europea ningún tipo de axuda. Nunca tivemos unha catástrofe. Non tuveron ninguna catástrofe. Solo Galicia supón en superficie queimada en España entre un 40 e un 68%. A superficie queimada en Galicia, señor Balseiro, supón entre un 40 e un 68% do total da española. Durante os 16 anos e agora. E vostedes dirixiron a loitar contra incendios 604 millóns de euros. Peticións á Unión Europea, cero. Este goberno non está legitimado para dar clases sobre incendios de nai. E respeto do que deixamos que remate o señor Laje. Remata, por favor. Remata o señor Laje e logo na baza. Eu non o interrumpín a vostede cando dixo que este goberno era incompetente, porque os ciudadanos son os que avalían a competencia ou incompetencia dos gobernos. Si lle digo que manifestacións como a da comisaria Danuta Huber, cando fala da trama ou que determinadas referencias xornalísticas que saíron ao respecto de que, bueno, que non se concedía porque se falaron dunha trama, bueno, a mí me parece unha auténtica frivolidade. E lle digo máis,
si non se cumple co reglamento actual, cámbiese. E nós estamos a favor de que se cambie o reglamento. Por certo, dixo o señor Lobeira, en Galicia, dende que goberna o Partido Socialista e nunca, mentras vostedes gobernaron, houbo axudas nin para mariscadores nin para outro tipo de población. Este ano si houbo axudas e os veciños da Pobra do Caramiñal que son mariscadores si cobraron as axudas. Sí, señor Balseiro, señor Navaza. Durante 16 anos non puderon cobralas porque non as sabían. Escoitamos o señor Navaza, que tamén intervén no debate. 21 anos despois, cumplirse o pasado mes de xaneiro, 21 anos despois do ingreso de España na Unión Europea, seguimos pagando as novatadas. En parte, moi en parte, fundamentalmente en parte, porque o Goberno Central ten outras prioridades en relación coa nosa presencia e a nosa posición na Unión Europea. Seguimos pagando novatadas. Non sabemos movernos no ámbito da Unión Europea en donde os lobbies e grupos de presión funcionan como auténticos tabeiróns. Cando as riadas e os temporais de Alemania e outros países de Centro Europa se produciron, non tardaron nada en crear o Fondo de Solidaridade. Naceu así. Si Alemania di 30, aceptan 30. Si di 300, aceptan 300. Ninguén puxo en ningún momento en dúbida os informes de danos materiais, etcétera, etcétera, que aportou o goberno alemán. Dixera o que dixera, aceptábase. Hai outra maneira de actuar por parte de unha serie de países da Unión Europea que aquí aínda non estamos nela, aínda non chegamos a ela. Temos que deixalo aquí porque quedamos xa sen tempo. E aínda por riba liados entre nós. Quedamos xa sen tempo. Grazas Xavier Navaza, José Manuel Laje, José Manuel Balseiro e Bieito Lobeira por estar hoxe connosco no Faladoiro de Correo Televisión. Nos volvemos mañá cun novo debate con máis protagonistas. Será como sempre a partir das 10 da noite. Vémonos.